Son Ana Hermida, alcaldesa de Barreiros. Cando o BNG chegou ao goberno do Concello de Barreiros, tiñamos claro que era para facer outra política, centrada no interese xeral, no público, nas persoas. Tiñamos claro que o noso obxectivo era que Barreiros se situase no mapa das cousas boas. Cunha situación económica moi complicada, a xestión rigorosa e seria do que é de todos foi fundamental para sacar o Concello da práctica bancarrota e comezar a desenvolver eses proxectos que nos devolven o orgullo propio. Actuacións pensadas para as persoas, como a recuperación ou a mellora dos centros sociais ou a posta en marcha de actividades culturais e deportivas en todas as parroquias, van nesa liña de que ninguén quede atrás con independencia de onde resida. Actividades como os mercadiños estacionais ou a continua colaboración co tecido cultural e deportivo para situar a Barreiros no centro de eventos grandes e pequenos fan que a día de hoxe Barreiros xa se coñeza por esas cousas boas. Despois das épocas máis complicadas nas que tivemos que sacar o Concello adiante, comezamos xa a planificar o Barreiros do futuro, mellorando os servizos básicos como o saneamento ou o abastecemento, recuperando espazos para as persoas como as prazas públicas ou conectando os núcleos coas praias mediante sendas seguras. Temos claro que o noso obxectivo é seguir traballando por mellorar Barreiros e a vida das veciñas e dos veciños, porque estamos orgullosas do noso Concello e do que podemos seguir e queremos seguir construindo.